As mellores ideas, esas que cambian as cousas de verdade, non saen dos despachos. Saen de aquí ou de aquí. Nos centros de saúde e nos hospitais do Sergas ocorre o mesmo. Da práctica e tamén da experiencia nacen as ideas pegadas ás necesidades reais. Esas que son capaces de converterse en innovacións de grande impacto sobre a calidade asistencial. Tes unha idea para mellorar a relación cos pacientes? Ou para facer máis eficientes os protocolos médicos? Quizáis para mellorar o fluxo de información entre os profesionais sanitarios? Ocórreseche como capacitar mellor aos familiares pro cuidado dos pacientes na casa? Tes unha idea para compartir coñecemento útil entre persoas afectadas pola túa enfermidade? Este é o momento de darlle saída a todas esas valiosas ideas a través da plataforma de innovación sanitaria. Só tes que introducir a túa idea na web da plataforma. O nodo de innovación da túa área sanitaria pode axudarte a enfocala o mellor posible. En cada unha das 7 áreas nas que se organiza o Sergas, hai un equipo especializado que se ocupa desta tarefa. E así é como as ideas chegan ao nodo central da plataforma de innovación sanitaria na Axencia de Coñecemento en Saúde. Alí, todas elas son valoradas e analizadas. Se a idea é suficientemente innovadora e viable, iníciase o proceso para aplicala nos centros e hospitais do Sistema Público de Saúde de Galicia, contando coa participación da persoa que a propuxo. Isto é o que se chama innovación aberta centrada no usuario. Porque queremos que vós, os profesionais, os pacientes e os coidadores, conectedes as vosas ideas. Esas que cambian as cousas desde dentro coa saúde do futuro.